Coa idea de humanizar a Caíra, o Concello de Poio vende a aprobar unha reforma parcial deste barrio que consistirá en darlle maior presenza á accesibilidade e mellorar a comunicación con Pontevedra. E a idea é ampliar aceras, facer carril único de subida, e facer unha liña de estacionamento que é necesaria tamén nesta zona, e darlle un pouco un tratamento máis acorde ao espazo urbano do que se trata, non? E ao mesmo tempo esta zona, que é unha zona de moita poboación, moi densa, pois tamén facilitar o que é a comunicación con Pontevedra, co cual teríamos un vial de dirección única de subida, teríamos unhas aceras razonables, cumprindo os parámetros de accesibilidade, ademais aquí na zona viven veciños que teñen problemas de mobilidade, entón resolveríamos todos estes aspectos. Este proxecto contará cun investimento de 570.000 euros. Dende o Concello, o socialista Gregorio Agís dixo que en todo momento tivo moi presente a opinión dos veciños. De todos modos, deixa aberta a porta a novas achegas, xa que serán os propios veciños os que van a matizar o proxecto en base ás súas propostas. Mensaxe directa tamén pro PP, que pide un referendo en relación a este asunto. O tema do referendo é un pouco irónico, non? Nas circunstancias nas que estamos, non? Curioso que o pida o Partido Popular. En calquer caso, estamos en comunicación co tecido asociativo e cos veciños. Este proxecto xa foi moi falado con eles, pero bueno, é un proxecto que tampouco está pechado, que podemos matizalo e pois algúns din, pois aproveitemos para poñer carril bici, non? Acabo de falar aquí cun membro tamén da corporación que do Partido Popular e facía unha serie de propostas como poñer carril bici e demais. Bueno, pois podes analizar e ver se cabe, se pode poñer. Aquí o importante realmente propiciar que toda esa masa de poboación que vive aquí na Caíra teña un acceso pois seguro hacia Pontevedra, non? Uns traballos de mellora no barrio da Caíra que comezarán previsiblemente a comezos do vindeiro ano e que dende o Concello agardan ter rematados pro vindeiro verán do 2018.